Eu penso que o galego é unha lingua moi falada acá en Santiago de Compostela e penso que os galegos están moi orgullosos da súa lingua porque eles utilizan a lingua na súa vida diaria, cotidiana. Entón penso que no futuro tamén continuarán utilizando a lingua. Pero para iso tamén é necesario unha disciplina e que o galego transmítase de pais a fillos, non é unha situación que debe ser traballada a diario pola xente de acá. A min gústame que falen en galego e gústame tamén cando eu falo en galego porque sinto que aprendo cousas diferentes e entendo tamén a xente de acá.